a miña amiga a escuridade. Ao final do día, María estaba pensando a que ia xogar, mentres a escuridade comezaba a entrar pola ventá. Pouco a pouco, a escuridade foi cubrindo todo o cuarto. Sí. En tanto que María xogaba, bailaba e ría, alguén máis andaba por ali. Como quen non quere a cousa, a escuridade foi esvarando pola parede. María decatouse, pero non sentiu ningún medo. Rapidamente a escuridade foi ocupando toda a habitación. Pero María podía vela. Cun rápido movimento cruzou a habitación e agarrou a escuridade polo brazo. E puxéronse a dar voltas por todo o cuarto e a bailar de forma divertida. Alá. Que hacían? Despois de bailar, descansaron un pouco. Tomaron unha cunca de chocolate cun pastel de amorodo. Desde entón, a escuridade ven todas as noites a bailar, rir e xogar. E agora as dúas son grandes amigas. Cando están cansadas e con sono, María prende a luz e a escuridade sabe que é hora de dicir boas noites.